repasar o plan unha vez máis. E tranquilamente, que xa me estou empezando a por nerviosa. Outra vez. Pero por amor de Deus, non somos barbas, caramba. Repasamos o plan 548 veces. E ainda queres volver sobre o mesmo. Tú que queres é poñernos todas na cabeza. Pois eu penso que repasar o plan outra vez non estaría de máis. Porque non teño nada claro como imos entrar ao museo sin que nos vexe ninguén. A calle de Panto están os viños e aquilo está sempre a reventar de xente. Está ben, imos ver. Xa dixemos que Silvia, que é unha das grandes de seguridade do museo, e que está compinchada con nós, deixarános unha das ventanas abertas e entraremos por aí. Eugenio Nesto, magnífico pintor do século XV. O seu canto non asustada é realmente espectacular. Espectacular. Que si, Concha, que si, muller, que si. Pero a nós, o que nos interesa son che dúas cousas. Un, roubar o cadro e outro, vendelo. E a terceira, que non menos importante, repartir os cartos. Iso, porque estamos a falar de 300 millóns de euros, non? Sí, eu penso que se conseguimos vender no mercado negro, podemos dar esa cantidade. É que é unha obra moi valiosa, única no mundo na súa técnica. Vale, única no mundo. Veredes, este é o que imos facer. Sairemos ás 10 da noite e iremos cear os viños. Porque eu creo que as cousas importantes hai que facelas pa barriga chea. Totalmente de acordo. A min co estómago vacío, o riego sanguíneo non me chega a cabeza. Que? Pero tú que dices? Como non se vai chegar o riego sanguíneo á cabeza, muller? Esos son pardadas. Ah, non. Pois vai a unha noite máis aburrida. Pero como te vas a noite, Servato, e que nunca vas a nada. Nunca, ten razón. O que non entendo é por que nos botaron as ganas. Penso que ben pasábamos un para vixiar ese museo. É por este caso. Ao parecer, é dun autor italiano do século XV que está valorado en non sei cantos centos de millóns de euros. Mi Madrid! Estás segura que este era vale tantos cartos? Eu non te debrexo o seu aquel. Estou de bon estado. Quen pillara tantos cartos xuntos é... Oye, eu aproveitas algo a tomar algo un ratito, vale? De acordo. Marcha tranquilo que son lugares do día. Bueno, pues logo vou. Hasta logo. Boas noites, Hernando. E que faz aí como un parrado de home? Que ni siquiera sabes entrar. Hola, María. Boa noite. Perdón, muller. É que este cadro ten-me impresionado. Acaba de dicir Silvia que está valorado en non sei cantos centos de millóns de euros. Ai, ó. Pois quen xo diría? Pois sí. O Antón de Silvia, que sei que o pintou un artista italiano no século XV, é que ten moitísimo valor. Claro, por iso vos dobraron as gardas e instalaron ese sistema de seguridade. Quieta para! Non me sonaron tetiñas, María. Pertece a un sistema de seguridade que además te ofrende de última xeración. Tens que andar con cuidado, porque se pasa moi preto dela, activas o sistema da alarma, que está conectado directamente coa NASA nos Estados Unidos tamén. Pero que estás seguro? Tamén que seguro, ao parecer a alarma